a Paula que ela individualmente pola súa conta. Eu acabo de explicar efectivamente que considero que a compañera debe asumir as súas responsabilidades e que as responsabilidades deben estar á altura do que se espera de nós como espacio político. E nós non somos un espacio político calquera. Nós asumimos un alto compromiso ético a hora de exercer as nosas funcións. Acordamos un pacto que fixemos en primer lugar co conxunto da cidadanía e tamén cas persoas que nos levaron a ser representantes públicos, empezando polo propio espacio político e a seguir, e con máis importancia ainda, polo conxunto da sociedade, non solamente naquela que confiou en nós, sino tamén con aquela parte da sociedade que ainda non confiou en nós no seu momento, pero aos que nós queremos chegar e seducir. Nós temos que enviar unha mensaxe moi clara a esa xente de que non os decepcionaremos. Nós non queremos decepcionar a xente. En Marea non quere decepcionar a sociedade e nos estamos dispostos a ir hasta o final para dar a cara polo conxunto dunhas maiorías sociais que esperan de nós unha forma diferente de facer política. E, por lo tanto, consideramos, e desde logo é a minha opinión, que esta situación compromete, desde o punto de vista da ética, o exercicio da función que vimos chamados a representar na política.